Tras 3 días de celebración, a segunda edición da Feira Etiqueta Negra pecha as súas portas cun éxito de asistencia e participación. Os produtores que formaron parte desta iniciativa do gourmet galego amosábanse esta mañá encantados co resultado final. Unha feria con unha estética extraordinaria que me encanta. Xa estuve o ano pasado e por iso repito porque me gusta moitísimo. Pois a verdad que é moi boa, un público de todo tipo, de todas as idades, desde estudantes de cociña, dietética, a xente con negocios, a verdade que moi ben. E xa é a segunda edición que voltamos e, bueno, parécenos unha feira moi interesante na que se fan moitos contactos e que está moi ben organizada. Pois moi ben, eu creo que se está consolidando como feira. O primeiro ano había menos expositores, este ano xa hai máis. Hai moitos profesionais do sector interesados polos produtos que traemos aquí a mostrar. Bueno, eu creo que moi ben. É o segundo ano, sempre apostamos por sitios, bueno, intentamos darnos a conocer aquí en Galicia, xa levamos tempo e sempre nos gusta, pois iso, ver o sonriso que nos agasalla a xente cada vez que proba os nosos xeados. E non é para menos o éxito desta actividade, unha cita onde nos puidemos atopar cos mellores produtos da nosa comunidade. Con mermeladas artesanas que somos daqui de Pontevedra. Bueno, temos varias variedades de frutas elaboradas, botamoslle moi pouquiño azúcar, tendo en cuenta o azúcar que ten a fruta natural. Pois aquí ofrecemos o que é a mermelada de pemento de Herbón, que é un produto que xa lanzamos fai 2 anos ao mercado, e elaborámoslo co pemento que nos producimos e envasamos, porque nos dedicámonos o que é a produción de pemento, o auténtico pemento de Herbón, con denominación de orixe protegida. Nosotros hacemos conservas de marisco, hacemos patés de marisco, el de centollo, nécora, camarón, y ese año traemos 2 productos nuevos, que es paté de ostra con castaña e paté de beberecho con castaña. E facemos queixo con leite cruda de vaca, cuajo e sal, non levan corrector de acidez, non levan parafinas e a corteza completamente natural. Pois desde este stand ofertamos repostería artesá, máis ben caseira, non nos gusta falar de artesá, gustanos falar de caseiro porque o elaboramos como facemos as cousas para nós. Estamos aquí con Bico de Xeado, que é un xeado artesanal que elaboramos con todo o mimo do mundo e todo con base de leite. Ofrecemos croqueta gourmet, croqueta boa, feita con buena materia prima, leche fresca e produto, en general, produto de aquí, de Galicia. Durante estes 3 días, profesionais do sector, produtores e consumidores reuníronse non só co fin de coñecer novas tendencias e establecer novos contactos comerciais, senón tamén para posicionarse e difundir a excelencia dos produtos gourmet e delicatessen galegos.